Coa, unha de cada 3 mulleres do mundo a teñen sufrido algunha vez. Agresión. Primeira organización que presentou unha candidata á presidencia da Xunta. BNG. Palabra de vital importancia para a humanidade usada para expresar todo tipo de sentimentos. Cona. D. Que un marulo te chame feminazi. Dame risa. Mulleres que loitan e superan as injustizas de xénero. Empoderadas. Individuo que pecha paritorios. Feixó. Cando un home é firme na consecución dos obxectivos. Gañador. Cando unha muller é firme na consecución dos obxectivos. Histérica. Cando unha muller non ten que escoller entre ser nai e a súa carreira profesional. Igualdade. Contra o machista, Loita feminista. sinónimo de feminismo liberal. Medo me dá. Outro significado da palabra non. Non sempre significa non. Con ñ, estado no que existe igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. España non é. Efectivamente, era unha pregunta trampa. Era visto. Sentimento xenerado por ser muller e nacionalista. Orgullo. P. Sistema institucionalizado que perpetúa a desigualdade. Partido Popular. Non, a resposta é patriarcado, pero dámola por boa. Que? Nin machismo nin feminismo, igualdade. Que me estás contando? Antídoto contra o machismo. Rebeldía. Que fai que as mulleres combatan o patriarcado como a irmás cando as educaron para competir entre elas? Sororidade. Obxecto, co que as mulleres adoitan chocar no entorno laboral. Teito de cristal. Necesidade imperiosa de rematar co patriarcado. Urxencia. Algo que non entende de clases sociais. Violencia de xénero. Escritora homenaxada nas Letras Galegas 2021. Xela Arias. Z. Nazón de mulleres bravas e libres. Galiza. E aínda sobraban segundos. Sí.